Buenas tardes, benvidos a todos aquí a nosa sede do Consello da Cultura Galega. En primeiro lugar, saudalos a todos en nome de don Ramón Villares, que é o presidente do Consello da Cultura Galega, que non pode estar ahora aquí con nós, pero si está ao tanto da celebración da xornada e do interese que ten e que esperemos que non defraude. Saben vostedes que unha das misións que ten o Consello da Cultura Galega é a posta en valor do patrimonio cultural do pobo galego e cultural do pobo galego, en particular o patrimonio musical. O pasado mes de febreiro tivemos xa aquí unha xornada adicada a outros instrumentos, falábose de instrumentos en xeral, pero tamén de talleres de construcción, artesáns, luthiers que fan gaitas, que fan flautas de pico, pero pensamos na sección de música que o órgano é un instrumento que ten a suficiente entidade e a importancia como para lle dedicar unha tarde para poder reflexionar. E o facemos precisamente moi poucos días despois, cando todavía sonan os ecos de maravillosos concertos que houbo en Santiago a pasada semana. Eu solamente puiden asistir a 2 deles, espléndidos, maravilloso ademais ver as iglesias cheas de público e ver a xente escoitando, eu creo que nunca mellor dito, en silencio relixioso, aquela música que ali sonaba. Eu creo que esta tarde é o bon momento para facer unha reflexión sobre o órgano, sobre o mundo do órgano, para tomar conciencia de todo isto, para ter unha idea do presente, dos órganos, da música de órganos, e para mirar cara ao futuro con unha certa esperanza de que as cousas melloren. Na xornada temos varias intervencións. En primeiro lugar, falará don Óscar Valado, que é un sacerdote responsable da música no Arcebispado de Santiago, e desde fai 2 meses tamén da música desde a Conferencia Episcopal Española. Hai que pensar que o órgano, pero non só o órgano, é dicir, moita da música da nosa cultura europea xurdiu no entorno das iglesias, no interior das iglesias. É dicir, son verdadeiramente excepcionais en España e en Galicia prácticamente unha anécdota os órganos que non están nunha iglesia. Se había órganos en teatros, pero, por exemplo, tamén hai que decir que nas salas de concerto habituais, en Coruña, en Santiago, en Vigo, o órgano non ten sitio. É dicir, cando hai que facer unha obra con órgano, pois hai que acudir a un órgano electrónico ou algún sucedáneo, se me permiten a expresión, non? A verdade é que cando a forza expresiva e musical tremenda que ten unha orquestra sinfónica se lle engade o órgano, aquelo é extraordinario. É dicir, por poñer un exemplo, lembrome de o ensaio para facer no Auditorio Nacional de Música de Madrid a misa en la bemol de Schubert, e no momento en que a orquesta se añadía o órgano, é dicir, as caras dos profesores da Real Filarmonía escoitando un órgano tan aéreo como se de repente a música tivera un alcance moito maior. Por iso é importante a presencia de don Óscar Valado aquí, que será o da primeira ponencia. Teremos tamén a Roberto Fresco, aínda que despois o meu compañeiro e amigo da sección, Enrique Jiménez, falará máis do asunto e do perfil de Roberto. Decir que é moi interesante ter tamén a presencia de xente que está no ensino do órgano. Tamén na mesa redonda teremos a única profesora de órgano que temos en Galicia actualmente, Marisol Mendive, pero tamén, falando de Roberto, falando dos concertistas e do músico práctico de iglesia. Hai unha cousa moi curiosa en Alemania, no sistema de estudios superiores de música, hai unha especialidade que se chama Kirchenmusiker, músico de iglesia, e aí era curioso porque era das salidas onde non había paro. En Alemania, ao mellor un músico ten dificultad para encontrar un posto nunha orquestra, nun conservatorio, pero ser músico de iglesia en Alemania era prácticamente sair e pasar da Musikhochschule, do Conservatorio Superior, á iglesia, onde iba a ser organista, pero tamén onde iba a ser director,
onde iba a ensayar o coro, onde iba a hacer un pouco todo aquilo que asociamos incluso con Johann Sebastian Bach, que non é decir pouco, non? Bueno, decir que tamén gústame a coincidencia de que facemos esta xornada nun espazo do Palacio de Rajoy que foi vivenda de músicos e confesores. En concreto, en esta zona vivía don Manuel Ansola, que foi un organista hasta os anos 60 e pico, eu xa non o tratei, pero sí lembrome que o meu primeiro profesor de música en Santiago, que era don Mariano Pérez, o mestre de capela da Catedral de Santiago, pois tiña unha vivenda aquí no Palacio de Rajoy, del arzobispo Rajoy, que coincidían cas 5 ventanas centrais que hai na segunda planta, xusto debaixo do tímpano. O organista tiña que se contentar cas 3 do extremo do palacio. Pero vamos, un organista tampouco é un maestro, aí, digamos, permítanme a broma. Con isto, pois nada, reiterar que estou moi contento de que estén aquí para escoitar, que espero tamén que a fin da tarde, cando teñamos esa mesa redonda, todos vostedes opinen, participen, digan o que pensan da situación, e o dito, que espero que poidamos sair daqui pois máis conscientes e máis con reflexións claras e con moita esperanza de que a música de órgano e os órganos non van ser cinzas do pasado, senón van a ser unha chama ardente que vai a axudar moito a música e a cultura e a ser parte do noso patrimonio aquí en Galicia. E xa dicirlles que, como coordinador da sección de Música e Artes Escénicas do Consello de Cultura Galega, estou moi orgulloso da xente que traballamos nesta equipa, e en concreto de don Enrique Jiménez, o Dr. Jiménez, que aparte de médico é humanista, é músico e violinista, tamén é autor de algún libro sobre órganos aquí na cidade de Santiago. Con isto, eu xa remato a miña intervención e paso a voz aquí ao Dr. Jiménez para que nos diga algunhas cousas máis antes de entrar xa ca intervención de don Óscar Balado. Enrique, cando quieras. Moitas gracias, Maximino. Moitas gracias a todos vostedes por estar aquí presentes. Efectivamente, hoxe temos unha reunión para min con un sabor moi especial, porque estamos traballando en pro da conservación do noso patrimonio artístico ou histórico-artístico, como queiran dicir. Algo que é moi importante que se cale dentro da sensibilidade, porque senón as cousas pérdense e moitas veces pérdense por auténtico descoñecemento ou ignorancia. A palabra arte, coñecen a todos vostedes moi ben, pero recorden que arte é exactamente unha traducción latina de un pensamento grego que foi a techne. E a techne era exactamente en Grecia o coñecemento aplicado, a aplicación do coñecemento, a techne. De aquí ven a palabra técnica, a palabra tecnoloxía, pero en Roma techne foi traducida por ars artis. E cando foi traducida por arte, pouco a pouco foise tamén introducindo ese criterio da sensibilidade como forma característica da especie humana. Por tanto, a sensibilidade é algo que temos que ter moi en conta. Decía don Ignacio Rivas Marqués, que foi un catedrático de química desta universidade, moi recoñecido polos seus coñecementos, decía que na vida todo o que non era química, ele era catedrático de química, decía, era poesía. Pero que é a poesía? Nin máis nin menos que a expresión vocal, por medio da palabra, da sensibilidade. Bueno, pois efectivamente tamén hai un concepto biolóxico de arte que efectivamente temos que ter sempre en conta, que son efectivamente toda esa serie de simbiosis que existe entre os órganos dos sentidos. A arte pode ser, a sensibilidade pode expresarse como poesía, pode expresarse como música, pode expresarse como pintura ou de xeito visual, pode expresarse tamén como
escultura, como que queiran. O que si é verdade é que forma un conxunto simbiótico de expresións de sensibilidade que permiten compartir gustos, criterios e momentos moi fermosos da vida. Bueno, pois, efectivamente, todo isto temos que telo en conta en relación con algo que é nos moi próximo, pero que foi moi deixado da man dos tempos, digamos, non outorguemos responsabilidades e non da man dos tempos, que son os órganos que constituen unha parte moi interesante do noso patrimonio histórico-artístico. É unha parte moi interesante que foi caendo en desuso por falta de organistas, tamén por falta de artesáns organeiros e dificultades dos tempos de todo tipo. E agora estamos nun momento en que temos que mirar a todo isto con moito interese para poder non deixar que se perda o noso patrimonio e ao mesmo tempo para darlle un pulo de forza grande de que volva a cobrar a máxima vida que podamos lle dar no futuro inmediato. Por isto estamos hoxe aquí todos reunidos e vamos a disfrutar de unha serie de ponencias que nos van a aportar, despois teremos unha mesa redonda tamén, que nos van a aportar coñecementos, visións específicas que van a ser todas moi interesantes. Pero recorden que, efectivamente, estamos vivindo unha época no que algúns feitos artísticos poden chamar a atención. Por exemplo, a venda de cuadros moi importantes que podan sair do país e marchar a coleccionistas do estranxeiro é algo que inmediatamente impacta na sensibilidade. Pero hai outras cousas, como son, por exemplo, a pérdida dos órganos, que é algo que non produce esa sensación. Por qué? Pois porque, efectivamente, en todas partes se fala da pintura, por exemplo, como bens de valor propio, e, efectivamente, non se fala de outras formas de instrumentación artística, nin de creación artística, como se non tiveran, efectivamente, valor. Ás veces a xente, pois, parecelle moi mal a saída, por exemplo, dun cuadro, xa digo, unha colección particular estranxeira. E a min eso recórdame sempre aquel canto dos cegos de outros tempos nas feiras que cantaban toda unha serie de mortes, unha serie de problemas, e remataban moitas veces con aquela frase de prefiro verte morta antes de que sexas doutro. Pois isto casi parece aplicable a algunhas formas de arte, en cambio hai outras que se morren non lle parece mal a ninguén porque están fora de circuito. Decía Hipócrates, na traducción latina dos aforismos de Hipócrates, o primeiro aforismo dice medicina est, a medicina é fons vitae, fons mortis, et fons mortis, fonte da vida e tamén fonte da morte. Bueno, fonte da morte porque, efectivamente, a bioloxía é un ciclo biolóxico, ten un inicio e un remate. Pero para nós, o ciclo artístico, temos que evitar que teña remate. Por eso, todos, en fin, estou me recordando agora de un gran médico que foi Premio Nobel da Paz no ano 1952 e que fora organista, que era o Dr. Albert Schweitzer, que estuvo moitos anos en África, en fin, e tiña moito interés pola recuperación, non só pola recuperación dos órganos, senón tamén por evitar que se produciran mistificacións que non estivesen de acordo nin co deseño do instrumento nin coas capacidades sonoras do mesmo. Entonces, vamos a darlle unha volta a Hipócrates e dicirle, desde o punto de vista de hoxe, medicina,
a medicina vamos a procurar que sexa solo fonte de vida para que os órganos recuperen a súa capacidade, volvan a revivir en toda a extensión da palabra, esteamos pendentes de que non se perda o noso patrimonio e para alonxarnos moito dese criterio, en fin, hipocrático, natural, porque a bioloxía, xa digo, os ciclos biolóxicos son ciclos biolóxicos, pero neste caso vamos a loitar absolutamente contra todas as posibilidades mortuorias que veñan alrededor dos órganos. Moitas gracias. Yo no me sé esto, pero...